acaban de concedernos un premio da estrategia NAUS da Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición. É un premio nacional que é un reconocimiento a todo o traballo dos equipos de atención primaria que achegan cada día a prevención e a promoción da saúde, en especial no relacionado á alimentación e a potenciar o exercicio físico, á ciudadanía a través das asociacións de veciños, a través dos concellos, no que chamamos o programa de Escolar de Saúde de Atención Primaria. As escolas de saúde de atención primaria son unha forma de organizar todas estas actividades comunitarias que se están facendo desde a atención primaria. Cada servicio de atención primaria conta cun referente de saúde comunitaria, que é unha enfermeira, e ela é un pouco a encargada de liderar como este programa. O que fan é ver necesidades de educación para a saúde que ten a súa población, que ten a comunidade. Para isto contan cas asociacións, cos propios pacientes e con todos os profesionales dos centros. Despois implementanse e poñense en marcha distintas talleres, obradoiros e programas de educación para a saúde. O recoñecemento para nós a verdade é que é moi importante porque nos impulsa a seguir en esta liña. Todos temos claro que a prevención e a promoción que son estrategias básicas de atención primaria, que debemos traballar moito en este sentido, que debemos traballar ca comunidade e que debemos traballar na comunidade. Co centro de salud vai moito máis alá das 4 paredes nas que traballamos nas consultas. Entón, o premio é un recoñecemento a todo ese esforzo de todos os profesionais de atención primaria por achegar a educación para a saúde a donde a xente vive, a donde a xente traballa.